Edita Rodríguez é artesá do coiro a fronte de Jatafarta, cunha longa tradición familiar artesá e unha formación especializada en belas artes, escultura e volumes, explora os límites dun material tan nobre e versátil como o coiro. Finalista nos Premios de Artesanía de Galicia nos anos 2020 e 2021, creadora do seu propio obradoiro e espazo cultural e recoñecida cunha das residencias artísticas do Gaiás e coas axudas Rega, Edita propón coas súas pezas un xogo para a ollada, un camiño de ida e volta entre o uso e o valor creativo de cada obra, explorando os límites da marroquinería dende unha perspectiva conceptual e vanguardista. Edita exerce o oficio tradicional do coiro cunha óptica contemporánea, expandindo a mirada e xerando novas perspectivas arredor da artesanía.